Organizada pola Asociación Mototurística Ría de Noia, a concentración cumpre este ano a súa 10ª edición. Por esta razón, o programa de actividades deseñado para a fin de semana será do máis variado, incluindo importantes novidades con respecto a outros anos, como é o caso da espectacular actuación de freestyle, a cargo do campeón mundial Dani Torres e o piloto internacional Pedro Moreno, que se desenvolverá xa o venres na zona de Labarta. Este ano vamos a facer a 10ª concentración e queríamos facer algo un pouco xa diferente, un pouco mellor, pero encontrarnos con isto realmente é desorbitado. Creemos que vai haber unha gran afluencia de xente o viernes pola noite, porque nós estamos percibindo así nas concentracións que vamos, é xente do motor e non do motor que suele seguir estes eventos. Dicen que isto é algo de vir a ver. Dende o Concello noiés destacaron a importancia desta cita, xa un referente na comarca, que de seguro atraerá a miles de visitantes á vila. Unha das concentracións máis consolidadas de todo Galicia e que máis xente trae ao Concello. Hai moi poucas concentracións que se fagan 3 días. Hai moitas de un día, de 2, pero 3 poucas, e iso requere un esforzo moi grande por parte deles, ademais de un esforzo por parte do Concello, xa que eles saben que sin a axuda que nós lle prestamos en canto a material, temas humanos, medios que dispoñemos, botar unha man na nosa disponibilidade total, entre os dous ser capaces de sacar esta concentración para adiante. Esperamos que resulte do agrado de todos os asistentes. Entendemos que é un doble motivo de satisfacción, por unha parte, esta promoción a través da Asociación Moteira Ría de Noia e tamén a través do que sería unha afluencia masiva de visitantes á vila. A parte da satisfacción dos propios participantes na concentración moteira, estamos seguros de que vai a suscitar un gran interese entre o público. Dende o Concello o que pretendemos é facilitar esa afluencia de xente que favorezca a hostelería e o comercio local.